Ola, como están? Sexan todos benvidos a este tempo de entrevista que hoxe comezamos falando con Ovidio Fernández. Ele é un cámara de televisión e responsable, no caso que nos ocupa, dun documental sobre xira alrededor das aldeas abandonadas en Galicia. Este documental, que leva por título Galicia, fin de ciclo, foi estreado o pasado mes de novembro dentro do marco do Festival Cine Europa, que se celebrou, como saben moitos de vostedes, en Santiago de Compostela, concretamente no Teatro Principal. Así que hoxe o que pretendemos é rescatar algunhas desas imaxes e tamén a intención deste documental, pensando sobre todo en moitos galegos que nos están vendo en distintas partes do mundo e que moi probablemente teñan nacido nalgúnha desas aldeas abandonadas. Ovidio, benvido, como estás? Hola, pues, ben. Bueno, imos empezar polo principio, se che parece. Cal foi, cal é a intención deste documental que non pasou nada desapercibido e que incluso levantou algunha que outra polémica? Ben, o que desde un principio intentamos era mostrar que ocorre que no proceso que agora se está producindo de abandono de aldeas. Unha das imágenes que se nos viña á cabeza inmediatamente era o que estaba ocurrindo aquí en Galicia, pois fai 2000 anos, é dicir, de pronto os castros quedan abandonados, hai máis de 3000 castros abandonados en Galicia, e propiciado polo momento histórico, pois a xente abandonou esos castros e se asentou nas aldeas. Pois tuveron que pasar 2000 anos para que de pronto se produzca un novo cambio. Hai un cambio de vida, de roles, de sistemas sociais que levan a que se produzca ese cambio, non? E agora as aldeas, pois pouco a pouco, se van quedando abandonadas e entramos en precisamente o que define o propio título do documental, fin de ciclo, é dicir, un ciclo que leva 2000 anos detrás. Imos decir que, ante todo, é un documental de autor e que ten unha visión moi subxectiva das cousas, da realidade, e o que si é certo é que se afasta un pouco desa imaxe máis bucólica ou máis idílica de Galicia, que, por suposto, tamén existe. Por suposto, a visión de calquera documentalista ou calquer persona en xeral é sempre unha visión subxectiva, é dicir, cada unha as súas propias experiencias lle van pesando e percibe o mundo dunha determinada forma. Eu aquí utilizo concretamente a unha rapaza de Marta, dunha aldea das Nogais, de Xinjiang, donde utilizamos para seguir un camiño de búsqueda, de plantexar preguntas e, ao mesmo tempo, na medida do posible, atopar respostas, que non sempre é bom. Pero, por lo menos, as preguntas sí quedan no aire, non? Que iso está ben. Elixes esta protagonista, Marta. Gustaríame, ademais, que contaras que ese encontro con esta muller, con esta moza nova, non foi casual, porque creo que ti realizaras anteriormente un documental, precisamente tiña como fío condutor o río Navia, e ali atopaches a Marta, que estaba de espectadora dese documental e quedou abraiada polo que viu. Sí, bueno, a experiencia dese documental para mí foi unha historia moi bonita, porque fixe unha experiencia que non todo o mundo tuvo ocasión de experimentar, sobre todo os que nos dedicamos aos audiovisuais, non? E é que cando traballas en televisión moitas veces pasas, a imaxe sale e non trascende. Eu neste documental fixe un experimento de un documental bastante largo para o habitual, que duraba hora e media. Pois unha vez terminado, porque é un recorrido por todo o río, desde onde nace hasta onde desemboca, unha vez terminado collín un proyector, unha sábana e recorrín todas as aldeas por onde fun grabando, non? E iso che permite ver a cara da xente, vense os protagonistas a si mesmos, non? Cando cheguei ás Nogais, pois ali estaba Marta, e Marta quedou moi impresionada das imaxes, da forza das imaxes, sobre todo da súa zona, e o nexo que tiñamos por medio era o río era o que nos unía, unha forza de vida, non? Bueno, pois a partir de aí queríamos un pouco profundizar nesa historia que nos podía unir máis, que era ese paisaxe tan bonito, esas imaxes tan bucólicas, pois que era un mundo que está a desaparecer, non? Que solamente xa queda a naturaleza, o ser humano cada vez queda menos en esas terras. E dai surdiu a idea. E Marta representa neste documental a toda unha xeración que rompe cun mundo que está en crise. Sí, rompe con unha xeración, no seu caso. O análisis do declive das aldeas non é un proceso que se produzca xa.
Hai que pensar que, por exemplo, nos anos 50 e 60, aquí en Galicia o 60% da población vivía no rural. É dicir, máis da mitad da población vivía no campo e tiña que sobrevivir a base dese traballo e ese esforzo con unhas condicións moi duras, non? De feito, a xente, pois claro, se planteou outro futuro, outros camiños. Hai aldeas que quedaron deshabitadas nesa época, nos 50 e pico. Eu teño que recordar agora unha que me supuxo un sentimento moi forte, que é a parroquia de Hórreos, no Courel, donde hai unha aldea de unhas 30 e pico casas, coa súa iglesia, co seu cementerio, con todo o que constituye unha parroquia. Entrar, sobre todo se vas solo, unha sensación sobrecolledora, non? Porque pensar que ali nun momento dado houve vida, pois que ao mellor pudo haber 100 e pico, 200 personas, nenos xogando, xente traballando, pois vellos sentados no escano, e ver aquel vacío, aquelas silvas que invaden as ventanas, as portas, que todo se vai pouco a pouco derruindo, iso é terrible, non? É dicir, un pode atopar físicamente que esas aldeas, que eses povos están baleiros, non? Sí. Pero metafóricamente falando, quizáis atopas que están cheos de vida, de outras vidas que estiveron ali. Sí, e é unha vida que hoxe nosotros podemos percibir porque o temos moi próximo. Non sei o que pasará dentro de 100, 200 anos. Intentar recuperalas físicamente, pois é moi loable, non? Intentar recuperar unha aldea, pois a recuperar as casas, pero hai unha cousa que xa nunca máis podremos recuperar e é a propia vida, a vida que ten dentro da aldea, non? Iso é imposible, non? A emigración está, lóxicamente, na causa principal, na causa determinante deste despoboamento progresivo das aldeas. Por suposto, é dicir, a emigración, sobre todo, o que estamos falando, é dicir, do século XX, pois a máis de mitad dos principios do século XX a xente marchou en masa a América, pero ainda resistiu porque os niveles de natalidade eran moi altos. E entonces, pois, bueno, as aldeas iban mantendo, é dicir, no momento quedaba o mourádigo, o mourazo que quedaba resistindo e a prole que tiña, pois, permitía. Claro, ca baixada de natalidade brutal nos anos 60, co desarrollismo económico que se produciu en toda España e o asentamento de modos de vida e de métodos anticonceptivos e demais, pois, fixo que frenara. E claro, que a xente nova, o acceso á educación, permitiu que foran ás vilas, ás cidades a estudiar e ao ver outras formas de vida, pois xa non se planteaban volver. Insistimos en que Xinjiang é a protagonista deste documental, é dicir, esa aldea na que moi ben se poden atopar representados moitos dos galegos que nos ven. É unha aldea que non está completamente deshabitada e que moi ben podería formar parte dese censo que foi elaborado pola Sociedade para o Desenvolvemento Comarcal, que fala exactamente de 260 arriba ou abaixo aldeas abandonadas en Galicia e tamén de 8.000 povos con menos de 10 habitantes. Aí teríamos que destacar a provincia da Coruña, que é a que está un pouco nesta xerarquía, en primeiro lugar, onde hai máis lugares deshabitados, e sigue en segunda orde a provincia de Lugo. Bueno, o das estadísticas é unha cousa moi complicada. Pero iso é máis obxectivo, non? O documental é subxectivo. É o subxectivo. Non, pero quero dicir que as cifras, nosotros, sin polemizar para nada, non? É dicir, hai que constatar unha cousa. En Galicia hai máis de 30.000 núcleos de población. É dicir, e somos menos de 3 millóns de habitantes. Eso dá unha idea da dispersión da xente. Incluso a administración a veces se encontra con problemas de cuantificar eso. E claro, é dicir, estamos falando de que nosotros intentamos contactar directamente cos concellos, chamando ao concello e digo, oiga, mire, en ese concello cantas aldeas abandonadas ou a punto de están? E había concellos onde realmente non o tiñan fácil. Por eso digo que a estadística a veces é complicada de levar adiante, non? Porque o que fai os censos, pois a veces hai xente que está na emigración e está censado a mellor nunha aldea abandonada.
ou ao revés, hai xente que está censada e que de pronto ven no verano a pasar uns días de vacacións a esa aldea e, polo tanto, se considera que está vivindo aí, entre comillas, ou vive na parroquia do lado e mantén aí unhas terras. É dicir, que é unha cosa un pouco complicada. O que se coñecemos, desde logo, son as consecuencias lóxicamente negativas, un tanto negativas desa realidade sociodemográfica. É dicir, envellecemento da poboación, ausencia de natalidade e, por suposto, tamén descenso de carencia absoluta de emprego para os mozos deses núcleos rurais. Eu penso, negativo, vamos a ver, hai un problema, e ese problema, lóxicamente, non é propio de Galicia, ni moito menos. É un problema que se produce en toda Europa, sobre todo ca benestar económico, é dicir, non hai máis que ver, por exemplo, en Irlanda, se pasou recentemente, noutras zonas foi moito máis anterior. Galicia tiña un lastre, e é o minifundio. É dicir, hoxe en día un rapaz que se plantee vivir da agricultura ou da ganadería en unha aldea, pois teno moi complicado, porque o primeiro que se encontra é que hai miles de lindes por todo, espallados polo medio das fincas. En Galicia, co que se pleitea, ademais. Decide entón marchar, por exemplo, a construcción a Canarias. Sí, e é curioso que a agricultura, a rentabilidade da cultura, competir cas grandes áreas centroeuropeas ou americanas de explotación agrícola é moi complicado. É dicir, hai unha maquinaria moi evolucionada, os campos son moi amplios, hai terras moi chas. En Galicia a terra xa porcentualmente non é tanta. Entonces, eso fai que non seña moi competitivo, tal como está, é dicir, no concepto ese de aproveitar ao máximo a terra, non? Entonces, se buscan alternativas a eso. Hoxe un rapaz, o que decíamos, un rapaz que queira empezar de cero e dicir, bueno, vou a traballar da agricultura, pois teno bastante complicado. Pero, bueno, eu me imagino, sin que entre no documental, porque no documental, insisto, que non damos solucións, simplemente nos interrogamos, e nos interrogamos o porqué, analizamos as causas. Eu supoño, e non é difícil imaginalo, que no futuro pois as terras pouco a pouco van quedando a monte e hasta que alguén chegue e diga, bueno, pois isto queda todo aberto e eu me vou a dedicar a isto, pero xa con outra forma de ver o mundo, non? É dicir, xa con mecanización, con medios de acceso á ciudade, con internet, con... O certo é que hai iniciativas, eu non sei se nese percorrido por esas aldeas, pois pudeches atoparte de fronte con moitas desas iniciativas que se están levando a cabo, tamén por parte de administración, e que consiste tamén esta iniciativa privada, por suposto, na recuperación de núcleos de aldeas, é dicir, que contan cun importante patrimonio material, unha boa riqueza arquitectónica, é dicir, falase da recuperación de aldeas con encanto, por exemplo, turismo rural, agricultura ecolóxica, en fin, todo ese tipo de cousas que son un reclamo turístico, non? Non, e iso ten que ser o futuro, non cabe menos dúda. O que pasa é que, volvo outra vez ao mellor pouco atrás, non? É dicir, a recuperación física está moi ben, é dicir, pode haber aldeas con encanto donde posiblemente os que naceron ali podan volver e dicir, ah, que bonito. Pero a alma desas aldeas xa non está aí, é dicir, a alma desa xente traballando ca cara e a cruz, é dicir, a cruz de unha vida moi dura, moi esclava, apegada á terra, que ten que marchar porque non lle queda outro remedio, porque a terra non é capaz de proporcionarlle o que lle está pedindo. E despois tamén quería entrar un pouco na selección natural que se produce e que entra no documental unha das cousas que máis conflito provocaba no debate ao final, non? E era o plantexamento de que as aldeas, a xente que marchou en principio nunha selección natural de os máis capaces, os máis válidos, os máis botados pa diante, os que eran capaces... Os máis aventureiros, e non tanto aventureiros, claro, de enfrentarse ao desconocido, non? É dicir, quen se enfrenta ao desconocido? Os máis fortes. Pois toda esa xente, moitas desas persoas que nos están vendo agora en primeira persoa. Estamos rematando, pero dúas últimas cousas, porque sei que estás en contacto con responsables dos distintos, de algúns centros
centros galegos, precisamente para que este documental se poda exhibir e poda ser coñecido por máis xente, non? Pero dicía na presentación que este documental, Galicia fin de ciclo, que tamén tivo a súa parte de polémica. Que pasou coa matanza do porco? Que é unha das escenas que foi gravadas, que se puideron ser contempladas. Sí, sobre todo nos ambientes de urbe, pois resultou un pouco máis duro, non? É dicir, os que vivimos a matanza do porco non o vimos tanto. Pero sí se produciu que estábamos en plena proxección e xusto cando aparece a matanza eu sinto un ruido e digo, me deu a sensación de que había xente que abandonaba o cine. Despois, cando acabou a proxección, me informou un rapaz, se acercou a mí e me dixo que quería unha copia en DVD. Dice, sí, é que eu fun o que caín, pero quería ter unha copia para poder velo, porque me encantou, pero foi superior ás miñas forzas soportar a sangre, é dicir, que eu en redondo. E eu penso que é necesario tamén mostrar esa imaxe, porque está dentro da vida da aldea, e a recuperación era un auténtico rito, todo o mundo que se montaba ao redor da aldea. Entón, teño que matizar, non foi exactamente polémica, foi máis que nada unha pequena anécdota. A anécdota, bueno, a polémica viñeron tamén trouxo a consecuencia de que sempre hai teóricos da imaxe que o consideran un momento dado forte e demais, pero bueno, ten que haber un pouco de todo sempre. Bueno, que ocorre entón con esa negociación que se está establecendo con distintos centros galegos para que poda verse Galicia fin de ciclo? Bueno, a idea de cando fixemos o documental é precisamente plantear o debate, é dicir, plantear que pasa con este fin de ciclo e sobre todo a xente máis afectada é sempre a emigración. E por eso queremos que a emigración sea consciente do que queda aquí en Galicia. Entonces, entramos en contacto ou estamos iniciando o camiño de contactos con centros galegos e casas de Galicia no exterior para a posibilidad de ir alá, proxectar o documental e ao mesmo tempo que se produzca un debate para que esa xente que está na emigración poda plantear a súa visión de como está o mundo, este ciclo que se está a punto de terminar. Un documental, ante todo, que provocou a nosa curiosidade e que, por suposto, invita a reflexión de todos cantos nos ven. Ovidio, moitísimas gracias por estar aquí, por acompañarnos e, sobre todo, por brindarnos a posibilidade de asomarnos ás imaxes polo miúdo deste documental. E oxalá poda ser contemplado por todas esas persoas dos distintos centros galegos. Cantos máis, mellor. De acordo? Moitas grazas. Ben, rematamos aquí o tempo da entrevista. Vostedes, se queren seguir connosco, xa saben onde atoparnos, na canle internacional da Televisión de Galicia.